Estamos agora, non? Bo día, damos comezo a sesión extraordinaria do Pleno do 25 de marzo de 2025 que se convoca pois consecuencia de solicitude do mesmo por parte dos concelleiros Darío Rei Suárez, Xoán Louzao Rodríguez e Jesús Reboredo González. No cal, na solicitude pois piden a inclusión de dous puntos na orde do día, un que é dar conta da situación e relación contractual entre a empresa Estudio Técnico Gallego S.A. e o Concello de Touro, dirección de obras, elaboración de proxectos, seguridade e saúde nas obras, certificación de obras. E un segundo punto que é instar ao alcalde ou xunta de goberno a iniciar de inmediato un procedimento de contratación aberto para regularizar a situación do Servicio de Asistencia Técnica. Pois empezamos polo primeiro punto, teño a palabra pois os solicitantes. Sí. Este pleno foi solicitado xa fai tempo e o primeiro que quería deixar claro é que na anterior legislatura o grupo do Movimento Veciñal solicitou varios plenos extraordinarios e o alcalde naquele momento deixou correr o plazo e autoconvocáronse para que foran ás 12 da mañá e que non tuveran concurrencia. Pois este alcalde, que naquele momento criticaba tanto, foi o que fixo absolutamente o mismo. Non o convocou, deixou que se autoconvocara e, por lo tanto, quedou convocado para hoxe ás 12 da mañá, que é un horario totalmente intempestivo. Non sei moi ben cal é a finalidade desto, supoño que será que teña menos visibilidade. O obxecto deste pleno era pedir explicacións. De todos xeitos, como era pedir explicacións, teño pensado reservarme para un segundo turno, porque as explicacións non as teño que dar eu, tenas que dar ao alcalde. Entón, escoitarei e farei a miña intervención máis ampla no segundo turno. Mais? Ben, a iniciativa da convocatoria foi do concelleiro Darío e propuxenos o tema e nos consideramos que sí era necesario convocar ese pleno. De feito, a eficacia da convocatoria queda demostrada pola rapidez con que o goberno municipal sacou a concurso a contratación. Presentouse a solicitud do pleno extraordinario o día 21 de febreiro e o 24 xa se publicaron os pliegos na plataforma de contratación, además con moita ausencia porque foi sobre as 11 da noite ou así a hora de publicación na plataforma. Entonces, en relación con eso, ca contratación, despois de levar un ano e pico vencido o contrato, venceu en xaneiro do ano pasado, vencimento do contrato, e que non se saca a concurso sin ninguna explicación lógica, porque nós habíamos dito aquí en algún momento do ano 2023 que había varios contratos vencidos, que cales eran as causas polas que non se sacaba a concurso, e contestou o profesor alcalde que falta de personal, entendo que tamén falta de experiencia, pero eso foi no 23, pasa todo o ano 24 e estamos xa no primeiro trimestre está. Que quero dicir con isto? Vamos a ver, durante 12 meses e pico estuvo sin cumplir as normas, realmente estes contratos non admiten prórroga, realmente o que se estuvo facendo é que durante mes a mes, eso prácticamente era unha especie de contrato menor, cada vez que se pagaba o servicio de asistencia técnica, realmente estabase facendo un contrato menor de servicios, porque é a única explicación. Como os contratos menores non están suxeitos a fiscalización previa por parte de intervención, pois, tampouco se detallaba o tema da omisión da función interventora, pero, era unha irregularidade clarísima durante todo ese tempo e sin ningún tipo de xustificación. E, por outra parte, nós habíamos xa manifestado aquí nun pleno anterior, que ese contrato estaba incumplido, o sea, que se estaba incumplindo porque había un compromiso, unha oferta da empresa adxudicataria de realizar durante a vixencia do contrato, que eran os 4 anos, un inventario de pistas, de camiños,
e un inventario, además, completo de carreteras, pistas e camiños municipales, no que se detallaba, además, no pliego, que debería de incluir como mínimo planos da totalidade das vías, definindo individualmente cada vía ou camiño cos puntos de inicio e final, especificando longitudes e anchos, clasificación das vías municipales en función da súa importancia, indicación para cada unha das vías do tipo de pavimentación e estado de conservación, indicación de coordenadas de inicio e final tanto en planos como en listados, e a cartografía debería presentarse en formato digital. E casualmente, despois, a raíz dunha xestión feita na anterior legislatura polo goberno anterior, realizouse a renovación do inventario de bienes, e que tamén casualmente foi adxudicado pola Diputación a mesma empresa que ten a adxudicataria do Servicio de Asistencia Técnica Urbanística e Proxectos. Entón, se realmente ese inventario houbera estado feito, temos que admitir que o inventario de bienes municipales sería moitísimo máis completo. Por tanto, hai un prexuízo enorme para a administración municipal e polo incumprimento desta parte do contrato. E no pleno pasado fixemos referencia tamén a ese incumprimento, preguntamos ao señor alcalde se va a abrir un expediente sancionador que lógicamente debería de incluir as penalidades que ten previstas o pliego e por suposto, requerir a empresa para que realmente entregue ese inventario. E se non, se desiste de entregalo, pois tendrá que indemnizar ao Concello polos prexuicios causados. Entón, o feito de... A vista desto, non entendemos que esa prisa despois da convocatoria do pleno por sacar a concurso o tema cando o alcalde xa era coñecedor de que ese contrato estaba incompleto, que non se había executado completamente. Entón, o lógico sería requerir a empresa para que terminase, o sea, realizase as prestacións todas que estaban previstas no contrato. Si non o facía, pois iniciar os expedientes de imposición de penalidades hasta conseguir que tuviéramos un contrato. A ver, independentemente da legislación e das normas e tal, eu creo que non ten sentido ningún que volva a adxudicarse o mesmo servicio a unha empresa que incumpleu o contrato anterior. Independentemente do nivel de gravedade do incumprimento, hai unha cuestión de fiabilidade, de solvencia, de como llevamos a adxudicar un contrato á mesma empresa que resulta que non nos executou o anterior. Claro, casualmente tamén resulta que se saca a concurso e só se presenta esa empresa, en concreto a ese servicio de asistencia urbanística, só se presenta a empresa adxudicataria. Entón, non sei, a ver, preguntaremos tamén ao señor alcalde se xa iniciou o expediente de requerimiento á empresa para que complete o contrato ou xa o de imposición de penalidades. Xa nos explicará o señor alcalde que trámites ten feito sobre eso, pero, xa digo, realmente, desde un punto de vista xa de sentido común, non debería adxudicarse a mesma empresa que acaba de incumplir, además, acaba de incumplir flagrantemente, porque non é só que incumplir nos 4 anos de prestación de servicio, senón no ano e pico que levamos prácticamente de prórroga, e, pois, tampouco se dignou en presentar, ni siquiera mínimamente ese inventario ao que se comprometeu a facer. Por tanto, que digo, nese terreno, pois, non acabamos de entender a actitud da alcaldía do goberno municipal. En relación co novo contrato, co pliego do novo contrato de asistencia urbanística, que tamén nos explicará o señor alcalde, porque se desglosou en 2 contratos, o que era o contrato anterior. Xa nos dirá caras son as razóns técnicas ou legales que aconsellaban dividir, desglosar ese contrato en 2. E en relación co primeiro, que é o de asistencia urbanística, curiosamente, dentro do obxecto do contrato, das funcións que se pretenden cubrir con esa nova contratación, curiosamente, no apartado 10 da cláusula segunda, inclúyese como obxecto dese contrato a valoración de ofertas en procedimentos de contratación derivados de proxectos redactados ou do seu ámbito competencial. A ver, xa me explicará tamén o señor alcalde
que sentido ten que a empresa que leva asistencia urbanística faga as valoracións da contratación de obras. Xa me explicará ese tema, porque ten que ver o urbanismo, por exemplo, que a execución de obras de todo tipo de pavimentación, do tipo de obras que sean. Entón, realmente non acabo de entender eso. O sea, e además é totalmente ilógico incluir como obxecto dese contrato a valoración das ofertas en contratacións de obras. Pero con outro agravante, porque resulta que no mismo pliego, no personal que se lle exige á empresa que opte a esa contratación, só se lle exige como personal un arquitecto superior, que deberá ter unha experiencia, e un arquitecto técnico. E vai facer a valoración das ofertas de obras, que a maioría son de pavimentacións, vai a facer un arquitecto. Vai a ser o que valora as obras, cando lógico sería unha ingeniería, ou os distintos tipos de ingeniería, que, sin embargo, sí, personal que sí está no outro contrato, que sería a segunda parte deste contrato, e a ver, que nos explique tamén o señor alcalde por que a empresa que vai a redactar os proxectos, que vai a fazer a edición de obra, resulta que non vai a valorar as ofertas que se presenten ás distintas licitacións de obras. É algo que a nós resulta realmente inexplicable. Eso en canto a este contrato de asistencia técnico-urbanística. En canto ao contrato de redacción de proxectos, dirección de obra, estudios de seguridade e saúde, e tamén deberá de explicarnos o señor alcalde que criterios se sigou ou cal é a xustificación de que este contrato non se saquen lotes. Resulta que, tanto para fixación do precio do contrato, como para a valoración dos criterios de adxudicación, faise por lotes. Entón, o lógico sería que se hubiera sacado este contrato en 2 ou 3 lotes. Un que sería a redacción de proxectos, a concepción de proxectos, outro que sería a dirección de obra e outro que sería o estudio de seguridade e saúde. Eso sería o lógico, se realmente utilizamos ese criterio de lotes para fixar o precio, e utilizas ese criterio para adxudicar o contrato, cousa que tampouco acabamos de explicarnos. Espero que se nos dé unha explicación suficiente sobre ese tema, e veremos tamén no expediente cal é a xustificación para non sacar un lotes, cales son as causas que se alegan para que ese contrato non se dividira en lotes. Porque sinceramente, hasta nós alcanzamos, non llevemos ninguna. Bueno, en canto a este primeiro turno, remato. Sí, máis? Non, nada, só dúas cuestións. Unha, que evidentemente este pleno non tiña que solicitarse, si evidentemente, por parte do goberno, houbera un mínimo de axilidade na xestión. Pero tamén, como dixo o concelleiro do PP, pois tamén tuvo a súa función, porque se presentou, creo que foi o día 19, solicitouse evidentemente a petición, como dixo tamén o concelleiro do PP, a petición do concelleiro Darío, e o día 24 pois vai a Comisión do Goberno pois a sacar os pliegos para a nova contratación desta licitación desta asistencia técnica, co cal evidentemente pois se cumpliu a función. Entón a min de aí só derivo unha pregunta, que é cal é a razón que explica que estuveramos máis dun ano con un contrato vencido por unha empresa que evidentemente estaba fora da legalidade, polo menos da legalidade estricta, e houbera que esperar a que por parte da oposición se dera un paso adiante para que o goberno actuara. Non sabemos, máis que nada, a pregunta que eu teño, que é a pregunta que non dou acabado de entender por qué. Moi ben. Bueno, en realidad todo o que trasladaron foi unha sucesión de preguntas. Como saben, o pleno extraordinario non contempla a apartado de preguntas, por tanto, preguntas teñen que facelas no pleno ordinario que corresponda. Respecto a convocatoria a solicitude do pleno, o pleno non foi solicitado polo concelleiro Darío Rei. O pleno foi solicitado polos concelleiros Darío Rei Suárez, Xoán Louzao Rodríguez e Jesús Reboredo González. É por quen foi solicitado o pleno.
Respecto a suposta, según vostedes, relación entre a solicitude de pleno e ao inicio do proceso de contratación, pois, sinceramente, non hai ningunha, porque vostedes solicitaron o pleno o 19 de decembro, perdón, o 19 de febreiro, solicitaron o pleno o 19 de febreiro, e os pregos están asinados por este alcalde o 12 de febreiro. É dicir, unha semana antes, o alcalde é divino e se sabía que vostedes iban a solicitar un pleno e entonces semanas ou incluso meses antes pois se estaban traballando nos pregos e pois eso, o alcalde asínos o 12 de febreiro e vostedes solicitan o pleno o 19 de febreiro. E, bueno, con esa mesma lógica, pois é a retaíla de discurso pois que trasladan. Por tanto, se queren un segundo turno. Sí, por a miña parte. Vale, como este alcalde que é tan demócrata non quere contestar a preguntas, que, por certo, cando estaba na oposición rompía todas as reglas, facía preguntas, facía aclaracións no turno de preguntas, facía absolutamente de todo. Pero ahora, de repente, puxose en modo ditador. Entón, nada, por aclarar dous feitos. Eu creo que, en primer lugar, hai unha serie de feitos, como son que durante meses estivo o contrato caducado e non se sacou a licitación. O feito máis destacable, creo eu, que é que, por exemplo, por poñer un exemplo, houve nun contrato no que se lle impuxeron penalidades a... Podemos intercambiar o turno. Podes falar vos. O turno, sí, vou pedir un segundo turno, se non pode. Desculpenme. Bien, vamos a ver, en canto a un tema de pouca trascendencia, pero sí é importante, nos fixemos mención a que a iniciativa da convocatoria era do Concelleiro de Río Rei, porque é de xusticia, como son necesarios, son mínimo, a solicitud de 3 concelleiros da cuarta parte, pois lógicamente nos apoyamos ese tema, porque además estamos totalmente de acordo co xerto da convocatoria, pero, como decía outro, a cada un o seu. Entonces, en ese terreno, en canto o que o señor alcalde dice que son preguntas, eu realmente creo que, de verdad, hai que ter pouco respeto á corporación e a través de nosos veciños para non explicar o que estamos denunciando. A ver, esas preguntas que lle facemos realmente é para que usted teña a ocasión de explicarse, para que se explique por qué. Por que resulta que se tardou un ano en sacar a concurso o tema? Por que usted, como ademais, como responsable do contrato, por que non se lle exixeu á empresa que cumplise o contrato completo? Porque, concretamente, ese inventario de tema que consideramos que é un tema importante, con unha valoración económica importante tamén. Entón, eso non son preguntas dun pleno ordinario, señor alcalde. Eso é explicar a súa actuación na contratación do servicio de asistencia técnica e no servicio de redacción de proxectos. Entón, se usted non quere explicar eso, pero lógico que pensar que porque non ten explicación por eso. Non é capaz de explicarse, porque a verdade que é difícil de explicar. Eu reconozco que é difícil de explicar porque un contrato que leva vencido un ano e meses, como se explica? Como explica vostede ese tema? Segundo, como explica vostede que non lle exixira á empresa adjudicataria que ejecutase o contrato ao completo? Claro que é difícil de explicar ese tema. Pero salvo que haxe unha convivencia ca empresa, non ten outra explicación, porque vostede non pode estar, además, xa digo, que esos meses que votou aí, había que ver xa a legalidade desas contratacións, contratos menores, había que ver hasta que punto eso se pode facer, pero explíquenos vostede porque nin ao final do contrato, a fecha legal de financiación do goberno, nin durante ese ano largo de prórroga e tal, non lle exixe a empresa que presente, que complete o contrato con ese inventario de bens ao que se comprometeu. E claro, reconozco que é difícil de explicar. Explíqueme usted tamén, e terá que explicarlle, porque a través de nós explica aos veciños. Explique tamén vostede por que se lle encomenda a valoración das ofertas de contratación de obras ao Servicio de Asistencia Urbanística.
o que por encima ni se lle exige que teña profesionales cualificados para eso. Porque, bueno, se podría haber justificado se realmente houbera metido unhas ingenierías ou houbera metido algo. Entón, como, e eso non ten... Claro, eu reconozco que é difícil de explicar, señor alcalde, é difícil de dar razóns para eso. Estuvo... os contratos vencidos, nos denunciámonos xa a final do 23, estuvo vencido o contrato do SAF con omisión da función interventora por parte do interventor durante meses, hai contratos vencidos todavía hoxe, estuvo vencido o do Servicio de Mantenimiento do Alumbrado Público, o sea, eu reconozco que esas cosas non son fáciles de explicar, sobre todo para un gobierno que veo aquí prometendo a renovación total do tema. Entón estamos nunha situación de que, lógicamente, a alcaldía resulta difícil de explicar esa parálisis, porque realmente eso forma parte casi dunha parálisis municipal ou de falta de capacidade para enfrentarse ao desempeño do puesto que ten a alcaldía, vamos, que, mínimamente siquiera cumplir esos temas elementales, cando vence un contrato, pois sacar a concurso o próximo contrato. Que además por encima son competencia súa, que nin no pleno vamos a fixar os criterios os pliegos, o sea, por encima están dentro da súa competencia, non pode alegar nin esa situación que se encontra agora usted políticamente de unha minoría que non ten remedio, non? Pero non ten, e eu penso que non se debe levantar deste pleno de verdad, sin explicar, ou tratar de explicar mínimamente eso, xa non só por respeto aos membros da corporación que estamos aquí, sino tamén por respeto ao vecindario de Touro. Eu creo que o vecindario de Touro merece ese respeto, merece conocer as causas e non se pode engañar así a xente. E eu empezo a pensar que detrás de todo isto, pois non sei, algo raro ten que haber aí, detrás destos contratos, unhas complicidades, unhas connivencias que non acabo de ver, salvo que usted nos explique realmente cales son as causas desto, por qué, estas preguntas tan evidentes que lle facemos, que son moi sencillitas de responder si realmente se quere responder. E, en principio, remato. Sí, máis? No, perdón, os turnos de palabra do museo. Perdona. Vale. Último turno. No, disculpen a parte da miña intervención que iba a facer para ir no próximo día na parte de preguntas, porque o alcalde, pois, se se nega a responder as preguntas xa non ten moita cabida. Suscribo o que se dixo e nada, disculpen a interrupción na intervención, que nada, tiño a tensión baixa, levantei a tensión baixa e non pude seguir. Disculpa. Moi simple, é que eu non sei se... Podo fazer unha... Non sei se quedas tú... Bueno. Pero falou o Darío, o concelleiro no escrito, falou o PP, non sei se o bloco pode falar. Pregunto. Hombre, sí, no turno. Sí. Non, eu solamente... É moi rápido. A primeira é unha aclaración. Efectivamente, o pleno foi solicitado por 3 porque era o mínimo necesario, pero a iniciativa foi do concelleiro Darío e nós temos a mínima honestidade para recoñecer cando alguén ten unha iniciativa ou non. E, en segundo lugar, como este é un pleno extraordinario, efectivamente non hai o turno de roubos e preguntas, entón, en vez de preguntas, dé explicacións. Non lle fago preguntas. Explique vostede porque estuvo un ano sin renovar o contrato. Xa está. En vez de preguntas, pido unha explicación. Foi a única pregunta que... A única interrupción que fixen foi para facer unha pregunta. Cortiña e fácil. Vale, ese é un robo, non? Vale. Non, é que pido explicacións. Eu non sei se dan conta que eu deixo-os falar e veñen con un argumentario e xustifícano, autocreno, dai deducen acusacións. Eu lembro acusacións do portavoz do PP relativo ás cuestións urbanísticas en canto a que se estaban facendo certificacións, acusacións gravísimas, que incluso chegou a presentar recursos na cal se acusaba de que se estaban facendo certificacións de obras que non se executaban. Logo, unha vez que recibeu os informes, pois calou como un peto. Non, cuidado. Ainda non acabou. Gracias por non interrumpir. Mire, respecto á cuestión do inventario de camiños e todo, pois vostede, claro, non pregunta, nin pide documentación ao respecto. Ten a estrategia de coller, fabricarse o argumentario, tratar de autocrelo e ciscalo. E mire, a empresa, Estudio Técnico, neste caso, estuvo traballando facendo un traballo de campo
do inventario de bens, do inventario de camiños, perdón, durante o verán pasado. E a última información que se lle solicitou a respecto do estado de elaboración dese traballo, pois recibímolo, pois precisamente para darlle explicacións ao respecto, recibímolo pois este 24 de marzo, e que nos di a empresa pois que bueno, está traballando pois no compromiso adquirido de con ese contrato de realización do inventario de carteras, pistas e camiños municipais, e que o inventario inclúe pois eses apartados e eses documentos pois que se citan no contrato, e que na elaboración do inventario encontrase realizado o traballo de campo. Estamos na fase de montaxe dun sistema de información xeográfica que contempla a propia cartografía do inventario superposta sobre ortofotos do Plan PENOA do ano 2020, así como diversa cartografía vectorial do Concello de Touro, catastro, límites parroquiais, límites de núcleos de población e edificacións. E así mesmo estánse realizando as tarefas de preparación das saídas gráficas que permitirán ao sistema a xeración dos planos requeridos. Esa é a situación do estado do traballo. Punto 2. Instar ao alcalde e ao xunto de goberno a iniciar de inmediato un procedimento de contratación aberto para regularizar a situación do servicio de asistencia técnica. Teño a palabra os solicitantes. Pola miña parte, aunque creo que cando o momento veciñal estaba na oposición, falábase de municipalizar este servizo. É curioso que agora se manteña caducado durante un ano, milagrosamente se licite, sin facer ningún tipo de estudio para municipalizar ni nada. Agora, o que antes o goberno quería municipalizar, agora quere privatizar hasta triturar os restos de poda. Quere privatizar eso. Entón, queda un pouco en evidencia e aquí estamos esperando a que se municipalice o servizo. Mas? No punto anterior, o señor alcalde... Disculpe, estamos no punto 2. Sí, pero estou no punto 2, se refiere ao punto anterior. Claro. A ver se lle que se axusta no punto. Non, axusto no punto, pero a introducción vou a facer como considero oportuno. Sí. Entonces, o señor alcalde que decía no punto anterior, curiosamente, que non iba a responder porque eran preguntas. Como lle pedimos explicacións, despois trata de explicarnos ese tema. E resulta que son eu, como portavoz do Grupo Municipal do PP, que me dedico a facer denuncias sin fundamento, crear argumentarios, pero que casualidade, oye, o 24 de marzo a empresa adjudicataria presenta e informa de como está o traballo. Un ano e pico despois de haber finalizado o contrato, e resulta que a culpa é do portavoz do PP porque non pregunta por eso. Oye, o portavoz do PP xa lles puxo nesta pista hai moitos meses. Hai moitos meses que puxo nesta pista o señor alcalde. Xa sei, temos os vídeos das atas, non hai ningún problema. Entón, o que non pode utilizar o señor alcalde é ese tema, tratar de descalificar para tapar as súas carencias. Porque aquí hai unha carencia clarísima e hai un incumplimento de contrato no plazo previsto de execución e resulta que a raíz do que nos vi, porque xa é curiosidade, alcalde, xa é curiosidade decir que o 24 de marzo temos o pleno para tal, tivemos un pleno ordinario o pasado 13 ou 14, no que puxemos de manifesto ese mismo incumplimento, e resulta que o 24 de marzo a empresa está elaborando, está estudiando, e resulta que o malo da película é o portavoz do PP, porque claro, creas aquí unhas películas que non teñen fundamento. E o señor alcalde tampouco, claro, non quería responder porque eran preguntas, eran de pleno ordinario, e resulta que agora está dando unhas explicacións. Non me explicou todavía, xa que estamos en plan de explicacións, e como segundo punto refieres á contratación do servicio, con ese desglose dos contratos, non me explicou todavía porque a valoración de ofertas vai ao Servicio de Asistencia Urbanística, terán que explicarnos, e porque ese servicio non se lle exigen os técnicos cualificados, e tamén terán que explicarnos porque non se adxudicou por lotes o segundo contrato, e iso xa se refiere á adxudicación de segundo tema. Entón, non recurra, xa que me acusaba antes tamén de unha certificación de obra, señor alcalde, sigo lle dicindo que esa certificación de obra de CICES a Xunqueira
non se realiza, o sea, está certificada máis obra do que se executou. Outra cousa distinta, e eu desafío ao señor alcalde, se quere, a que fagamos unha auditoría dese tema, e que se fagan unhas catas, e que se vexa onde están os sobreanchos, onde está o afirmado das Zahorra e o afirmado da Grava dese tema. E, por suposto, que nós presentamos un recurso de reposición que se nos desestimou en base a un informe da dirección de obra e, por suposto, dicindo que se habían gastado esas partidas en outras partidas distintas. Entonces, xa decidiremos nós o que facemos con eso. Temos opción de recurrir ou xa decidiremos se facemos ou non facemos. Pero non me acuse de que esa acusación é falsa. Porque se alguén está falseando o tema, é quen informa dese tema e quen o apoia. E hai cosas que vamos a ver, non se pode chegar a determinados límites, porque eu xa considero que no caso desa obra, digo de verdade, señor alcalde, considero que é un insulto á inteligencia dos membros da corporación e a través nós outros veciños de todo. O que se fixo nesa obra, para mí, é un insulto á inteligencia do vecindario. Digo así con todas da lei. Con todas da lei. E desminta. Ustedes basanse, por suposto, eu fixo un recurso de reposición en contra desa aprobación e ustedes piden un informe a dirección de obra, en base a ese informe, o alcalde lava as mãos. Perfecto. Hai un responsable que emite ese informe, que dice que se fixo ou que non se fixo. E iso é evidente, está ali para demostrar. E hai previstos 3 saneamientos que non se fixeron. E se quere acompañarmos, señor alcalde, imos ali e mirámoslo. O tema. Bueno, podíamos pedir. Por lo tanto, con isto que quero dicir, non me lanza acusacións de que nos acusamos falsamente. Nos, cando acusamos algo, é porque é moi evidente. E o que si é unha pena é que os miembros da corporación teñamos que fiscalizar as obras que se realizan. Eso xa é o colmo dos colmos. Eu realmente nunca vi eso, que estuveran os concelleiros a andar detrás da dirección de obra dos adjudicatarios de que é o que fan e que é o que non fan. Bueno, en fin, xa decidiremos se recurrimos eso ou non. En canto ao segundo punto, que é a adjudicación, que xa sacaron a concurso, lóxicamente, era o segundo punto do debate deste pleno, que eu penso que non deberían haberlo sacado hasta que resolveran o tema do incumprimento de contrato, que sigue, ainda a día 2 sin cumplir. Supoño que se impondrán algún tipo de penalidades polo retraso, ou é que ese contrato estírase como un chicle e vai a durar o tempo que necesita a empresa. Que é curioso que durante a vigencia do novo contrato non se entregue os traballos do anterior contrato, porque se seguimos con esta prisa, supoño que firmarán o contrato, adjudicarán próximamente, e teremos que esa empresa todavía non entregou os traballos do anterior contrato. Xa me explicará o alcalde esa contradición. O sea, a empresa adjudicataria entrega un traballo xa sendo adjudicataria dun novo contrato de servicio de asistencia. Curioso, moi curioso. E con eso remato, alcalde. Mais? Non, eu preguntaría sobre cales son os criterios polos cales o novo contrato que se licita se fai en dos tipos de contrato, pero claro, como non hai preguntas, non te dixo que non se podían facer preguntas porque non había turnos de rogos e preguntas. Non sei se aquí vai a ter a ben o señor alcalde contestárnoslo ou non. Ao mesmo tempo, dalle as gracias por deixarnos falar, que dixo antes que nos deixaba falar. Bueno, levantamos a sesión, bo día. Bo día.